Aquí estamos abrindo esta hortiña todos os xoves pola tarde con Nusca Chousa. Que tal, Nusca? Como estás? Hola, que tal? Moi boa tarde. A verdade é que hoxe está mellor, porque onte, como comentaba, canta Sí, chuvia. é verdad, pero vistes que a tormenta sempre presede depois unha calmiña destas. Sí, despois Genial. da tormenta sempre ven a calma. Sí. Moita calma non temos hoxe porque temos moito apuro de resposta para as preguntas, as curiosidades, as dúbidas que tedes. Sí. Son moitísimas, pero eso nos anima a seguir. Eso é Porque se todo o maravilloso. mundo soubese como facer as cousas, Sí, que claro. sentido tería este espacio. Ningún. Aquí estamos para ensinar, Para axudar, encantadísima. para colaborar lo que podamos e para que non teñades ningún tipo de dúbida. Por lo tanto, sempre hai un número de WhatsApp. A ver se recordamos cal era ese número de WhatsApp para que nos enviedes todas as dúbidas. O 627-751-962. Aí está, para recibir toda canta consulta que irades trasladarlle a Nusca. Teño por aquí algunhas. Veña. Por exemplo, esta que di: moi boa tarde, Nusca. Antes de nada, teño que darche as grazas por aprendernos tantas cousas e transmitirnos tanta enerxía cada xoves. Quería saber que é a pillolla. Que é a pillolla que teñen os meus repolos e que teño que facer para acabar con ela. Mando fotos que espero que axuden a identificar o problema, que se cadra é unha parvada e non é tanto problema. Unha aperta grande de Lorena. Mira, estas son as fotos que nos manda Lorena. Sí, bueno, a ver, tontería non é nunca porque é algo que impide o crecimento normal do repolo. A min pareceme oidio. Bueno, chamase tamén sinisa da verdura, que é unha especie de oidio que é como un polvo blanco e grisáceo. E claro, vai a impedir que o repolo faga ben a fotosíntesis. Pode ser por varios problemas e vamos a ter que agora collelo como o temos, pero tomar unha serie de precaucións para os seguintes repolos que plantemos. Entón, pode ser por moita humedad, o sea, ou por rejar por encima cando estaban crecendo, porque xa son uns repoliños que xa están jopeteiros. Quero pensar que os plantou en agosto, ou por aí, a finales de agosto. Pouca ventilación, porque se os plantas moi xuntos, tenden a pegarse as follas unhas ás outras, e este tipo de hongos prolifera moi ben se non hai ventilación. Entón, ca humedad constante, pois vai coma a máis, non? Despois outra cousa, normalmente cando teñen este tipo de hongo é por un exceso de nitrógeno, hai que ter cuidado con que se abona o repolo. O sea, sí que lle fai falta nitrógeno, porque o nitrógeno fai que as cousas teñan as follas bonitas e que medren ben, pero ten que ser nitrógeno aportado con abonos xa madurados, porque ás veces botámoslle o estiércol ao mellor sin acabar de madurar ben. Entón, eso. Pero bueno, para agora, para que consiga comer estes repolos. Primeiro, ten que sacar as follas que estean moi dañadas, que non se ven moitas, pero se ten algunha que estea moi dañada, que non invirta nada en curala. Quitámola e desbotámola. Logo despois podemos aplicar para frenar o avance do hongo bicarbonato potásico con unhas gotiñas, o sea, bicarbonato potásico en 1 litro de agua sobre 4 gramos de bicarbonato ou 5, e unha gotiña de xabón potásico, non tipo fairis de cousas, porque iso é químico e pode dañar a folla. Entón, un pouquiño de xabón potásico, para que a tensión superficial da gota de agua non resbale, porque as follas de verdura botas de agua e fan escapanche. Entón, o xabón vai a axudar que o bicarbonato quede na folla, e o bicarbonato frena o avance da enfermedad. Ou tamén pode botarlle por encima un pouquiño de ceniza, porque a ceniza tamén vai a axudar a frenar e pode incluso combinalos ou alternalos. E nada, para a xente que teña en conta que hai que separalos un pouquichiño máis. Eso xa comentaras a pasada semana, que os vegetais, todo ser vivo precisa de espazo. Espacio, o seu espacio vital. Se xuntamos moito ao final. Sí. Pois nada, Lorena, xa nos contarás como se foi con este remedio. É que aproveite o caldiño do repolo. Mira, falando un pouco desto das distancias, temos aquí unha consulta que di que sobre os allos, que unha vez dixeches o parecer que non deben plantarse xuntas coles, pero que non ten outro sitio, que canta distancia ten que deixar entre ambos cultivos para que sean productivos os dous. Eu non o dixen, fijo, porque ademais os allos, como é? Allos con verdura, con repolos, non? Con coles. Con coles. O único que
non é moi boa a asocialos non. Por que? Porque a col vai a medrar moito máis que o allo, e vaise a ver sumergido debaixo das follas da col, porque o coleiro vai a ter as follas grandes e bonitas, e o allo vai a tardar moito máis en crecer, e vai a quedar á sombra da verdura, co cal non vai a ser capaz de desarrollarse ben. Agora, que o pode plantar xusto un ao lado do outro, hasta é beneficioso. O sea, hasta se benefician, porque calquera allo que plantes ao lado de calquera tipo de cultivo, o seu cheiro axuda moito a alejar polillas dañinas, a mosca da col, a polilla da col, o sea, que lle vai aínda a axudar. Distancia a suficiente como para que o allo poda crecer sin ter que estar ao amparo do abrigo dunha folla da verdura. O sea, pois que ela valore, non sei que tipo de coles está poñendo, pero con deixar un pouquiño máis de medio metro, xa pode plantar os allos xusto ao lado, o sea, que é beneficioso incluso. E Carmen Castro, que de pollo, que bueno, que non ten outros sitios, claro, que debe andar xusta de espacio. Sí, xusta de espacio, bueno, pero os coleiros hai que deixar a súa circunferencia de 50 centímetros e despois ao lado xa que plante os allos, sin problema, pero sin problema. O que pasa que ainda é cedo para plantar os allos a todo isto, porque me estou dando conta que, claro, hasta noviembre, diciembre, xaneiro, todo máis, ten un tempo hasta ahora ainda é moi cedo. Porque o allo non pode empezar a botar o seu germen para arriba e que lle dé un día de sol. O allo quere frío para nacer. Por eso se planta a partir de difuntos, noviembre, diciembre ou xaneiro. Que deixe pasar esta ponte de novembro e a partir de aí. Sí. Que teña sorte. Mais curiosidades. Ti crees que na zona da Terra Chá, preguntan por aquí, se darán os aguacates? Quería plantar un para a próxima primavera, pero teño dúbida de se aguantará co frío. Bueno, pois mira, queridísima oyente da radio e seguidora, eu non vou a ser quen chiquita ilusión de ter un aguacate. Agora, na Terra Chá. Terra Chá. Claro. Vamos a pensar que o aguacate non se vai a dar moi ben por culpa das heladas, pero ao millor, donde ela vive, xusto aí, non hai heladas, nin hai un riesgo de heladas moi forte. Entón, hai tipos de aguacates, hai algún tipo de aguacate que son un pouquiño máis, digamos, resistentes ao frío, que é o que estamos acostumbrados, que é o hash, o normal que temos todos, non? Entón, hai outros, un que se chama o bacon, ou del río, que é un pouquiño máis que aguanta do frío. Outra cousa que se capaz de encontralos, que non sei se se venden por aquí moito. Pero, por favor, eu quería que o plantara. O único que tens que mirar é que donde o plantes, si podes resguardalo todo o que podas dos nordeste, o sea, ao abrigo dun jalpón, ou dun mirto alto, ou dun muro, que o poda proteger un pouquiño do nordés, genial, porque o nordés tamén lle fai moito mal. É que busque un sitio donde a terra non encharque agora no inverno. Todos temos no horta un sitio que sabemos que aí non. Pois o aguacate é unha das plantas que en riba de agua no inverno non quere estar. Entón, que busque un sitiño abrigado, que non sea con demasiada humedad ahora, que encharque, e se lle vai ben, por favor, que depois que non o diga. Porque, como vamos a dicirlle que non? Imos ao resto cos aguacates. Sí, home, sí, veña. Pois mira, aquí Mercedes de Pontevedra conta que plantou fabas a asturiana, sí, que están verdes, sí, e que non sabe se quitalas e conxelalas. Debería. E que se as deixa na mata, non van secar, e que van coller fungos e cousas así. Sí, porque, claro, a ver, ese tipo de fabas son un tipo de cultivo, sí, a asturiana é como a outra, como a xudía verde que conocemos, a amarilla que comemos cocida con unha patatiña e un oviño cocido. Ese tipo son máis ben de verán, son cultivos de calor. Ahora mismo non lle fan nada na horta porque non son, como ela ben di, non lle van a secar, e o que van a facer ainda encima é collerlle manchas, deformarse ou incluso coller bichería. Así que si, tenas que coller, facer fabada ou congelalas, porque hai outro tipo de xudías, que, por exemplo, as que teño eu, as fabas dos 7 anos que enseño, é un tipo de cultivo que vai a dar as vainas agora, en outubro, noviembre, diciembre, pode botar, aguanta moitísimo máis o frío. Sempre temos que buscar variedades
que se vayan a adaptar máis a onde as plantamos, ao noso clima, e máis a temporada que a plantamos. Pero neste caso a asturiana, a tipo asturiana, a fava asturiana, que é de Lourensá, que non é de Asturias, pois si, debería xa de quitala e aproveitala todo canto poida. Máis preguntas que fan os ointes, acompañadas ás veces estas cuestións de fotografías, claro. Que me axuda moitísimo, claro, a ver, que manden fotos é genial. Temos aquí consulta con folla, unha foto da folla do limoeiro. Sí. E que están todas así con puntiños negros e que non saen, dándolle coas más, o sea, que non saen. Sí, que si sí, pode sí, ser que algo que lle podas dar para botarlle unha man e como quitar esas cousas negras. Isto tamén non lo consulta Carmen Castro, de Pollo. Sí. Que é a mesma de antes, pero con outro problema diferente. Sí, é máis, eu creo que aquí a parte do problema que ela ve eu vexo outro, porque a folla tamén penso que ten mosca blanca, o sea, ten un hongo, que lle vou a falar agora del, e ten tamén mosca blanca. E o fungo é eso negriño, que ela dice... Sí, non, é castaño, negro non chega a ser, é como se fora unha mancha como marrón que é abultada, pero bueno, o da mosca blanca algodonosa, podémola tratar con un xabón potásico ou alternar con aceite de nin, que eso sí que lle vai a axudar. Que teña cuidado porque o aceite de nin non o podemos botar cando quente o sol, o sea, con precaución. E sempre facendo moita incidencia na parte da baixo da folla, porque é onde está. Non vale de nada botarlle un produto para un tipo como a mosca blanca ou algodonosa e botarlle por arriba, porque onde está é abaixo. E as follas do limoeiro, como as da verdura, son como un paraguas. Jota que lle cae, le resbala. Entonces hai que ter precaución de botarlle o produto sempre por abaixo. E o outro, o que bueno, isto debería yo de botar agora con esta humedad, pois cada 2 ou 4 días alternando, sabes? Sabón potásico e aceite de nin, sempre cando non quente o sol, que senón hai que ter un pouquinho máis de cuidado. No caso do hongo, do fungo, chámase mancha grasienta. Bueno, ser ten un nombre, que espera que o teño aquí apuntado. Mycosphaeria cítrica, pero bueno, que é como dos cítricos, non? Que é moi común. Neste caso, si o ten moi extendido, casi lle aconsellaría botar un sistémico, o sea, un fungicida sistémico, porque agora estamos no inverno, calquera cousa que lle vai a dar, vai a chover, vai se a lavar, e se ten moi dañado o árbol, incluso lle vai a morrer. Se non quere quedar sin el, ás veces hai que botar man de algo que lle penetre mellor o árbol, máis rápido, máis inmediato, claro, e que sea sistémico, que teña cuidado. A ver, agora tampouco non vai haber moito problema, porque ti botas yo a ese árbol e quedou listo, telo que curar, porque se fora un pouquiño, daría yo a mellor outras alternativas, pero que se esa folla está cruñada, se o árbol está así, ou corta, ou lle bota algo sistémico, o sea, sistémico é que entren dentro do sistema, é como se fora unha vacuna que nos poñen a nós, poñénolo nunha cacha, pero o noso sistema reparte polo corpo. Pois un fungicida sistémico actuaría máis ou menos igual. Botas yo a planta e meteo para dentro. Non son ecológicos, pero cando deixamos ir tanto unha cousa, despois ten que ser. Non, é por expresión, o sea, bótalo naqueles, botas yo, normalmente son líquidos, botas yo e meteo para dentro a planta. A grandes males, grandes remedios. Sí, e depois, bueno, que non se nos olvide de sanear, o sea, quitarlle ramas vellas, airear a copa. Si ten árboles moi pejados que pensen trasplantalos, pode agora nesta época xusto facer o trasplante para deixar a aireación. É que os hongos, cando todo está moi xuntiño e pejadiño, proliferan que dá justo. Entón, que pense ao mellor en separar un poquinho máis, si pode, se ten espacio, claro. Senón, algo hai que sacrificar. Pois mira, ainda nos queda tempo para atender a Mari de Xulio, que nos conta que sementou navizas, e manda foto, e di, puxeronme así todas cheas de buraquiños. Aquí se poderá de ver. Tamén lle pasou coa rúcula, manda foto. Nada, que nos dá moitas gracias, que contenta de que lle poidas dar unha resposta. Pois eu encantada de saludarche, Mari de Xuño, e de intentar axudarche. Mira,
o guai sería que buscase detrás das follas que tipo de bicho ten, porque así sería un pouquiño como máis concreto. Que comen as follas das verduras? Poden ser escarabajos, zapateiros, larvas, lesmas, caracoles, pode ser moitísima bichería, e dependendo de cal sea, podería darlle unha cousa máis concreta, non? Pero, bueno, o zapateiro é o que lle chamo eu, é un tipo de... é verde que cando se aplasta que cheira moito, todos nos damos conta cal é, non? Bueno, pois Non é é un un tipo... saltón, non. Non, é un tipo de como de escarabajo verde. E as súas ninfas, cando é pequeno, fan ese tipo de buratiños, pero tamén o fan as lesmas, tamén. Entón, eu voulle a dar varios consellos. E o primeiro, pois, sería espolvorearlle por encima terra de diatomeas. Non lle vai a facer daño a terra de diatomeas. Son como algas fosilizadas cristalizadas e ao comelas, pois, fanlle daño. A parte que poden axudar a desecar e inmoviliza a moitos insectos, a moito tipo de insectos. E como ora os polinizadores están en repouso, tampouco lle faríamos moito daño. Tamén podemos usar o aceite de nin, pero, claro, o aceite de nin non é selectivo. Hai que ter cuidado e non abusar tampouco del. Pero, bueno, botarlle un pouquiño, se as rabisas aínda son pequeniñas, pois podelle axudar tamén con este problema. E despois, podía ir alternando infusión de ortijas e macerado de allo. Estas dúas cousas son insecticidas que son caseiros, que non fan moito daño, bueno, non fan daño, son fáciles de facer. Mira, no caso do macerado de allo, isto vale vos pa moitísimos insectos e problemas que teñamos en flores ornamentales ou incluso en calquera que teñamos na horta. O macerado de allo sería en 1 litro de agua non fervendo, porque senón perdemos a alicina que contén o allo, machacar unha cabeza de allo con piel e todo, non fai falta estar a estonar os allos, e metémolo en 1 litro de agua quentiña e deixámolo aí macerar hasta o día siguiente. Este litro de allo, despois colámolo ao día siguiente e podémolo botar directamente onde haba pois unha infestación de insectos ou de pulgóns ou mosca blanca, vale. A infusión de ortijas pois sería coller a hora que están as ortijas empezando a salir bonitísimas antes de que empecen a botar o tallo floral, coller 100 gramos de ortija por litro de agua, e esta sí que podemos poñela a ferver un pouco, durante 10 minutos ou así. E cando estea fría, o mismo, colamos e botarlla por encima a estas plantas que ten, non? Que dius que era rúcula e máis rabisas. Ou para calquer outro tipo de planta. No verán hai que ter un pouquiño máis de cuidado, porque calquera líquido que lle botemos a unha planta, por exemplo, ca acción do sol pode facer unha queimadura, pero agora pois podemos como abusar un pouquiño máis do macerado de allo e da infusión de ortija. Ánimo, e outra cousa, a ver, temos que pensar que si son poucos os buratiños e a rabisa é capaz a seguir desarrollándose, eu prefiero as comer con buratos que ter que estar aí a botarlle cousas, sabes? Outra cousa que che impide o crecimento, entón, sí, claro, hai que frenar a plaga de insectos ou de bichos que che coman. Bueno, pola foto parece que tiña un problema bastante... Pois eu eso non me preocuparía en absoluto, non, porque esas rabisas son capaces perfectamente, como as vexo na foto, a seguir o seu crecimento normal, E os buretiños, ao final, os bichos non teñen veneno na súa dentadura, eu como se igual, eu lle fago ascos aos buratos dos bichos da miña horta, Pois aí está a resposta, amiga, xa nos contarás que tal como che foi, Sí. e quedanos tempiño para unha consulta máis, Pois aí vai, a última de hoxe ven de Outes. Sí. Contan, nun dos teus vídeos, falaches de que gardaran as plantas dos fermentos dun ano para outro. Sí. E que sacaches do sitio nos que as tiñas, porque estaban, bueno, que te molestaban. Sí, molestaban malí, sí, é verdad. Pois di, a mí pasame o mesmo. Me gustaríame saber que fixo Nusca coas plantas, se puxo todas xuntas en terra ou se escubriu. Sí, pois encantadísima de axudarlle, porque mira, antes de nada dicir que, a ver, hai diferentes tipos de pimentos, pero as plantas de pimentos están predispostas genéticamente para durar durante moitos anos. Que pasa? Que o mellor é máis traballoso aguantalas vivas durante o inverno por culpa das heladas
que é volvelas a sementar ao ano seguinte. Por iso se sementa, porque é como menos laborioso. Pero que sepa que sí, que lle poden durar moitos anos, vale? Como fixen eu onde as tiña? Molestábame porque quería plantar os repolos do inverno. Entón, quitinas dali, e o que fixen foi prepararlle outro sitio e intentar non dañar nicunha raíz, se está moi fuerte o terreno, soltalo para que salir con todas as raíces posibles, e despois facerlle unha boa podadura, deixarlle como se foran as 3 ramas ou 4 principales que ten, que é como semileñosas, e cortarlle todas as ramiñas verdes, porque volve a rebrotar. Preparas outro tallo en outro sitio, abonas e plántalas aí. Si vai a ter, bueno, en outros non creo, pero si vai a ter como heladas no inverno, que as cubra cunha mantiña térmica, que son baratísimas, as mantiñas térmicas de cultivo, que as cubra e que as descubra despois alá cando se acaba o riesgo de heladas, en febreiro ou marzo ou cando sea. E vai a ser a primeira da aldea de Outes ou do sitio que teña pimentos para o ano que ven, porque se as plantas desde semente tardan un pouquinho máis en dar. E as nosas, como xa están enraizadas, empezan a dar pimentos antes. Pois ata aquí chegamos neste consultorio con Nuska Chousa, que volverá a vindeira semana en La Maceta. Vas participar. É verdad, sí, vou a estar, sí. Este foro que vai haber en novembro, en Coruña, é verdad. Día 8 sí, de novembro ou por aí. Sí. En Coruña, en Expo Coruña. En Expo Coruña, é verdad. Con eles. Primeiro, ademais, evento que se fai relacionado coas plantas, con horta, con artesanía, sí. Vai estar moi chulo. Sí, mas aí vai haber xente moi interesante ali que vai a participar, sí. E ti vas participar, vas dar eu si vou, eu a falar, eu meu é o faladoiro, que o meu é falar. Pois, agardamos por ti a vindeira semana tamén aquí. Sí, claro, Para encantada. que contes aos ointes da tarde sí. O que tienen que facer con todas aquelas dúbidas que poidan ir surgindo durante todos estes días. Lembramos, Maite, novamente o número de WhatsApp para que con tranquilidade, con calma, nos remitan un WhatsApp aos ointes da tarde que quieran consultar con Nuska. Si vos poñedes para Nuska e xa no WhatsApp, nos atenderemos. 627 751 962. Ata a semana, Genial, Nuska. hasta a semana.